cando volves a casa, pois é unha das imaxes máis simbólicas, máis, digamos que a partir de aquí xa estás na casa. Cando pasas o puente, a xente ten ganas, está todo o mundo con moita ilusión, con moita expectación tamén, porque vai tempo, pero o sentimento está aí. Antes los vestuarios eran ahí, ¿no? Sí, una zona de área. Antes, hace muchos años. ¿Se puede pisar o no? ¿Sí? Cuando alevines adestrábamos alguna vez por ahí con Mosquera, nos traía con Ramón Catalá, adestrábamos ahí detrás de la portería, para no ser como siendo alevines. Ahora mira. Moi ilusionados con que saia todo ben na festa do fútbol galego e estamos de volta. O speech non foi non foi perfecto, pero bueno. O speech, macho, aí me collichesme fora de xogo, Aí, modo foto. Onte estábamos falando que iba a chover hoxe. Como dominas todo? Desde nada presentamos, obviamente nos acompaña o presidente da Federación Galega de Fútbol, Rafael Luzán, o director deportivo Manuel Fernández e o propio protagonista, non? O novo seleccionador galego absoluto, Diego Martínez. Todo foron facilidades para que él asumira esta responsabilidad, eu diría que memorable para o recordo deste percorrido que chegará e culminará o día 31 de maio. O novo seleccionador galego absoluto, Diego Martínez, para que... Antes de comenzar, disculpar se o meu galego non está un pouco oxidado, levo moitos anos fora da casa, teño que falar máis veces coa miña avoa para axilizar a fala. Históricamente, un dos mellores momentos de talento galego no fútbol, ¿no? Hai que agradecer a todos os xogadores a predisposición de poder estar connosco. A Irmandiña está de volta. Hasta logo.